Bueno, boa tarde. O meu nome é Anxo Raxó, son membro de Ande hai algúns anos tamén da Aula Castelao. Bueno, estes compañeiros e compañeiras meus da Aula Castelao poñenme hoxe un brete bastante difícil, moi complicado, que é presentar a unha poeta. Dirán vostedes, pero por que complicado presentar unha poeta se xa tes feito algunha vez, que xa te temos visto aquí no escenario? Pois sí, é unha presentación complicada porque é unha muller moi coñecida. Eu creo que xa sobraría a presentación. De feito, estou por baixarme xa e irme sentar con vosés aí nas cadeiras, porque realmente é unha muller que non precisa presentación. É unha muller que coñecemos, unha extraordinaria poeta, que coñecemos dende hai moitísimos anos. E da que vimos lendo os seus poemarios, a súa obra, pois moitísimas, non só na súa obra persoal, sino tamén moitísimas antoloxías, ou cando eu, por exemplo, que tiven a posibilidad de acercarme nos meus libros a autoras como Xela Arias, recentemente, que veño de publicar de Luisa Villalta, tamén aparece Yolanda Castaño continuamente, hai referencias a súa obra, non? Porque Yolanda Castaño é unha desas voces extraordinarias, voces femininas que temos a sorte de contar na nosa literatura, na literatura galega, onde a muller ten un protagonismo innegável, onde a muller ten pois está rompendo todas as barreiras, e prova diso é, entre outras cousas, pois por exemplo, o premio que recibiu este ano o Premio Nacional, que ten tantos premios que xa me bloqueo, o Premio Nacional que recibiu pola súa obra Materia. Ti sabes que hai algo que me equivoco, ti corríxeme, sin problema ningún, Vale. Bueno, Yolanda é santiaguesa, inda que vive na Coruña. Licenciouse en Filoloxía pola Universidade da Coruña, sí, ben. E fundou, entre outras cuestións, a Residencia de Escritores e Escritoras Galegos e Internacionais no ano 2019, é posible? Sí? Bueno. Tamén organizou, ou ven organizando, dende os últimos 15 anos, o ciclo de recitais poetas inversos. Aí, non sei, un momento, non sei como fixo, a ver se logo non lo desvela, conseguiu que o propio actor Viggo Mortensen lera un poema en galego, non? Que se achegara tamén a nosa lingua, Con ese ciclo de recitais, se non estou trabucado, a conseguiu, entre outros, o Premio da Crítica Galega, o Premio Rodolfo Prada a Xestión Cultural e tamén o Premio Follas Novas a Mellor Iniciativa Cultural. Despois tamén tivemos a sorte aquí na cidade de Pontevedra de contar coa súa acción, a súa actividade poética no Festival Ponte Poética durante unha década, máis ou menos, non? Sí. Bueno, como non, como xa saberán algúns de vosés que nos siguen, que a siguen polas redes sociais, ou entre eles, está por todo o mundo, está facendo obradorio, recitais e todo iso. Prova disto que acaba de chegarnos agora de Alxer. Pensei que xa non chegaba, pero bueno, onte pola noite, na conversa que mantivemos, sí, comprobei que estaba xa na Coruña e que sí, que non nos iba a fallar, todo o contrario. Sei que, como lles digo, que ven con moitísima ilusión, ademais, que nos vai contaxiar toda esa ilusión todo o que ela sempre transmite. Outros recoñecementos que ela ten, pois o Premio Mestre Mateo a mellor comunicadora que recibiu en 2005, e pola súa obra, da que podemos salientar algúns poemarios, porque se nos poñemos a ler todos aquí estaríamos ata mañá e a importancia e o relato ten que contalo ela, non o presentador. Pois ela comezou as súas publicacións con Elevar as pálpebras en 1995, que recibiu daquela o premio Bouzabrei, e a partir de aí foi un sen parar desta extraordinaria autora que nos acompaña hoxe, que na súa obra procura, como ela me dicía, o cuestionamento crítico das verdades herdadas. Seguramente agora non lo vai explicar un pouco máis pormenorizadamente. Crear sempre unha perspectiva crítica a través da súa obra que a todos nos enternece e nos fai despertar os nosos sentimentos.
Entre os poemarios individuais tamén compre salientar a Vivimos no ciclo das erofanías, que publicou en 1998, ou, máis recentemente, o libro Materia, que, como xa dicíamos, conseguiu o Premio Nacional 2023. Tamén recibiu o Premio da Crítica Española en 1999, en 2023, o Premio Espiral Mayor en 2007, e dende os Premios da Crítica, iso tamén me toca a min, foi finalista, estivo a piques de conseguilo, pero bueno, temos a gran sorte de que como hai moitas autoras e moitos autores, houve outra autora pois tamén que o conseguiu e bueno, pois mira, xa quedará para outro ano porque vai merecio e vai conseguilo. E sen máis, xa creo que me alonguei demasiado, deixolles a todos coa voz extraordinaria da nosa poeta Yolanda Castaño. Bueno, pois moitas grazas, boa tarde, moitas grazas por estardes aquí, pasando esta tarde hoxe pensando xuntas, reflexionando. Xa sei que a Semana Galega de Filosofía ten un predicamento extraordinario e, de feito, pois, dende hai moitísimos anos teño moito contacto con pontevedreses e pontevedresas. Sempre escoitei falar maravillas, a verdade é que non vivo aquí, é a primeira vez que estou nas xornadas, pero sempre escoitei falar maravillas, pero unha cousa extraordinaria, non? Debe ser pois tamén dos proxectos, das iniciativas culturais pois máis populares e seguidas con máis agarimo e con máis dedicación por parte da cidadanía, e iso é que mellor orgullo para unha cidade, non? Que poder decir que ten na filosofía un dos seus piares. Ademais, pola miña banda, hoxe teño moito que agradecer. Teño que agradecer que contasen comigo, claro, que a Aula Castelao quixese contar comigo. E, sobre todo, teño que agradecer que quixese contar cunha poeta, que quixese contar co discurso poético. Porque, bueno, claro, nos témolo moi claro, pero non sei canto de claro ten a sociedade, non? Nos temos moi claro que, por suposto, que a poesía está moi perto da filosofía, pertísimo, moito máis do que se pensa, o meu xuizo, non? Simplemente que emprega outras linguaxes, non? Un código lixeramente distinto, outra terminoloxía, se se quere, pero é simplemente unha cuestión iso, de terminoloxía, non? Bueno, pouquiño máis, tamén de ton e de achegamento. Cada vez teño máis claro que, dende logo, que do cognitivo, non? Do cognitivo forman parte moitas cousas. Forma parte, dende logo, aquilo que reflexionamos, o que a parte intelectual, a parte máis racional, pero evidentemente eso non é a única parte do cognitivo, non? Tamén onde quedan, por exemplo, a intuición, as corazonadas, o pálpito, a emoción, non? A impresión, todos estes aspectos un pouco, pois eso, non tan cerebrais, non tan intelectuais, non tan racionais, tamén forman unha parte moi, moi, moi clara e moi importante daquilo que coñecemos. Que discurso lles dá saída? Cal é o seu voceiro? Eu creo que a poesía, precisamente, seguramente pois, un dos códigos que mellor dá saída a toda esta corrente, non? A parte pois máis difícil de racionalizar, pero que abofé que forma parte do que coñecemos. Moitas veces abordar a realidade, podemos abordarla mediante a reflexión filosófica, por suposto, é crucial, é moi importante, pero tamén compre que a ese debate, a conversación social, se sumen outro tipo de discursos, e por que non os discursos creativos, que mediante as palabras pois logran chegar pois a veces a outros espazos, outros territorios, ou polo menos fano por camiños distintos, alternativos, dende logo creo que complementares. Cando non entendo algo, cando algo me cuestiona, me preocupa, me inqueda, pois, por suposto, que intento reflexionar sobre iso, pero ás veces
chega a nós a través de outro camiño, de outro sendeiro, e é máis o do coñecemento a través de, bueno, pues de outros espazos da intuición, da emoción, da impresión, de todo iso. Cas palabras non só se poden producir discursos máis figurativos, vou utilizar agora unha metáfora visual, se me permitides, coas palabras non só se pode facer un retrato figurativo, senón que tamén se pode facer abstracción pictórica, por exemplo, e por suposto que un cadro abstracto non retrata a nosa nai cuspida que parece que vai falar, pero por suposto que tamén deita moitos contidos e deita moitos significados ese cadro abstracto, non? Entón, mediante as palabras, xa que temos un pensamento tan logocéntrico, podemos chegar un pouquiño máis alá sempre que cambiemos as sintaxes, non? Creo que a poesía unha das cousas que fai é precisamente esa, non propoñer novas palabras exactamente, porque basicamente a poesía traballa cas palabras que hai, pero si propón novas relacións entre elas, novas, podíamos chamarlle así, novas sintaxes, e mediante esas novas combinacións poderemos tamén concibir novas maneiras de entender a vida e de pensar o mundo, e eso pode tamén ser o primeiro paso para, bueno, pues para atallar problemáticas e para vivir dun xeito máis hospitalario tamén para todas e todos, non? Claro, temos esas verdades herdadas, como che dicía ao principio, non? Tamén lle chamo a veces opinións de segunda man, non? A mí que me gustan moito así as roupas de segunda man, pero hai opinións de segunda man, non? Que as colles aí e xa as deglutes así tal cal veñen. E creo que a poesía, o que máis me interesa da poesía é a súa función de resignificar as palabras, de facer reverdecer os sentidos que elas teñen e de buscar esas novas combinacións, non? Rachar as habituais e procurar se haber dun xeito, dicindo a través de novas diccións, emprendemos tamén novas maneiras de entender a vida. E, sobre todo, cando esas novas maneiras, pois, como digo, poden ser máis acolledoras para outros e outras, sobre todo, non? Os discursos disidentes, os que poñen fin ao pensamento único e a esas verdades únicas, non? Que van de man en man, como un facho, non? Entón, por eso digo que a poesía pode, bueno, pois creo que resignificar esa linguaxe, ademais é sempre a linguaxe alternativa ao discurso do poder, ao discurso, pois eso, dos medios de comunicación, onde as palabras están xa tan gastadas, non? Que xa moi, moi, moi gastadas, e a poesía precisamente trata de vivificalas, non? De reverdecelas e de resignificalas de novo. E iso é a función que máis me interesa da poesía, claro. Sermos críticas e cuestionadoras. Entón, creo que sí que debería de terse moito máis en conta cando se fala de pensamento en xeral, e de filosofía en concreto, pero de pensamento en xeral, pues eso, esa outra ferramenta, a parte da reflexión filosófica, esa outra ferramenta que é un pouquiño máis creativa, máis, pues eso, intuitiva, como lle queras chamar, e que tamén aborda a realidade dende outro xeito e pode chegar a interesantes puntos e a interesantes lugares, non? Mediante a poesía, así como ás veces se di que ca novela, a novela te traslada como a outros espazos, a outros tempos, pois eu creo que a poesía tamén te traslada, pero en vez de a outros espazos e outros tempos, outros escenarios, sería máis como a outros escenarios emocionais, como que te pon na pel do outro. E iso fai moito por, pois eso, polo achegamento, pola unión, pola empatía, porque, bueno, non sei como se pode formar un en materia de educación sentimental, en materia emocional, pero desde logo que mediante as producións artísticas e culturais que tratan os sentimentos, pois sería unha das vías, desde logo, non? Canto máis discurso amoroso consumimos, pois evidentemente sabemos como enfrontarnos a un amor, como verbalizalo, e tamén o mismo opino evidentemente do desamor, da do, da perda e de tantas outras cousas, non? Entón, cantas veces nos ten pasado que lemos un poema
E pensamos, isto mesmo sentino eu, pero non fun capaz de poñerlle estas palabras non tan axeitadas. Así nos poñemos na pele emocional do outro e creo que isto fai moito polo entendemento entre as persoas e ese é tamén o espazo de compartir que propón a poesía, non? A poesía non é aí un discurso pues iso, egoísta, no que un fala das súas cousas, senón que tende sempre a man a outros e a outras. Sei que a edición deste ano está centrada arredor do tempo, temazo que tanto nos aqueixa, nos preocupa e nos inqueda toda hoxe e toda a vida. Tamén é certo que me permitiron enfocalo como ben quixese, había liberdade de enfoque e, a máis, non dubido que ao longo de todas as persoas que fagan parte desta fantástica semana, pois haberá tanta pluralidade de enfoques que eso será o verdadeiramente enriquecedor. Pero non quixera deixar pasar a oportunidade, bueno, falar de poesía e tempo, claro, pois é unha unión moi significativa e é moi rendible ao longo da historia, e a poesía ten tratado o tempo, bueno, pois durante séculos e séculos e séculos. De feito, o tempo está considerado un dos temas eternos, chamados temas eternos da poesía, cando se fala da morte, do amor, e o tempo debe de ser xa o terceiro, non? Por suposto que podía falar de algo así, pero non quería deixar de enriquecer con unha perspectiva un pouco máis orixinal e facer tamén un pequeniño adianto de algún xeito do que vai ser o meu primeiro libro de ensaio, xa que estamos nunhas xornadas de filosofía e o ensaio adoita deitar algo de pensamento, non? É máis un xénero non tanto de ficción como de non ficción e si de reflexión, pois eu, eso, gañara o premio Ramón Piñeiro e, grazas a iso, Galaxia vai publicar o que é o meu primeiro ensaio dentro de mes e medio. Entón, o mes que ven, en maio. Entón, bueno, nese ensaio tamén aparece a noción de tempo, aínda que vos adianto que se vai chamar economía e poesía, rimas internas, que as rimas internas son unha cousa moi mal vista na poética nos nosos territorios, e aí tamén analizo un pouco que poden ter, o trasunto, non? Toda a botica da economía e da poesía e esa confluencia tan espiñenta, non? Onde ninguén se quere meter porque non é elegante, parece, que falar de cartos sendo poeta. Entón, pois, se hai algún tabú que podemos rachar ou alguna barreira, pois aí xa sabedes que xa encantadas de meternos sempre, non sei como nos amañamos, pero bueno, moi ben. Pero bueno, en calquera caso, para comezar a falar do tempo e da poesía, dende logo, algo que a veces se pasa por alto, porque xa digo, podíamos falar da tematización do tempo e podíamos botar aquí unha hora falando da tematización do tempo na historia da literatura, cantos poemas falan sobre o tempo e o abordan e o seu carácter efémero, o seu carácter fuxidío, pero non me parecía tan interesante. A poesía traballa co tempo. Pero por qué? Porque a poesía traballa coa memoria. Eso parece unha verdade de perogrullo, pero compre facernos moi conscientes de que todo o que se escribe é algo que se está de algún xeito lembrando. Se lembra é porque é algo pasado. Pode ser pasado hai un día, pero é moi difícil escribir en quente. E, de feito, non é nada recomendable escribir en quente. Non é nada recomendable escribir sobre o amor en pleno proceso de enamoramento. Nada recomendable. Se hai alguén entre vos que escriba, aí vai un consellinho. Nin escribir, por exemplo, unha elexía co corpo presente, non? É moi importante deixar pasar un tempo, unha certa distancia que nos permita abordar esa realidade pois sen que se nos desboque
o apaixonamento, a extremador, a euforia, todos estes sentimentos desbocados demais, temos que intentar evitalos, facer unha distancia con eses obxectos. Xa digo, pois sí, escribir do amor, aínda namorados, pero non no momento ese do chute de hormonas, non? Hai que deixar pasar un tempo e entón aí xa se ve que estamos traballando coa memoria, e estamos recordando o que aconteceu hai un mes, o que aconteceu hai un ano, o que aconteceu hai tres meses, ou o tempo que sexa, non? E esa distancia temporal, polo tanto, é moi importante para poder abordar as cousas sin deixar sin perder a perspectiva formal, porque, cuidado, a poesía tamén é forma, ou seja, estive falando de toda a parte de reflexión e tal, pero a poesía é forma artística, forma que procura unha beleza, non formal. Non nego que a reflexión filosófica tamén ten que ser coidada formalmente, por suposto, pero na poesía é crucial, porque a poesía é o xénero literario no que o contido é o contido e a forma tamén. Que ando dicindo últimamente, non? A forma na poesía tamén é contido, porque tamén bota contidos, tamén significa. O que pasa que significa, unha vez máis, cousas non verbalizables, non traducibles, non a palabras, non tan explicables, non? Que significa o azul? Bueno, pois o azul claro que significa, pero sería moi difícil verbalizar o que significa o azul, non? A non ser mediante construtos culturais, claro. Ou que significa a nota sol, non? É moi complicado, non? Pois, evidentemente, estes son tamén significados. Entón, a poesía traballa co tempo nese sentido, pero a poesía tamén, de algún xeito, é unha das artes temporais. A poesía podemos considerala unha arte temporal, porque se apoia nunhas palabras que deben ser, pois, ou lidas ou escoitadas. Isto é así. Bueno, tamén podíamos empezar a meternos a decir que un cadro tamén se necesita tempo para observalo, e é verdade, non? Parece que non, pero sí. Se necesita un tempo para esa reflexión que precisa arte, pero, ostra, no dá escrita, é clarísimo. Hai quen lee rápido, hai quen lee lento, pero a poesía pode ser un pouco trampulleira, no sentido en que pode parecer que emprega formatos breves, pero ás veces ten moita trampa e leva máis tempo ler un libro de poesía que certas novel, ou mellor, non vou a comparar cunha novela de 500 páxinas, quizáis, pero digamos que a lectura da poesía manexa os tempos doutra maneira. Cantas veces lemos un poema, necesitamos lelo unha segunda vez para quedarnos cos detalles. Evidentemente, é un discurso concentrado, non? É un xénero literario. Para meu gusto, a poesía é a linguaxe das máis polifacéticas, polo mesmo que decía antes. Non nos podemos deixar levar por decodificar o seu contido. Cando lemos narrativa, avanzamos máis rápido, o tempo de lectura vai máis rápido porque só vamos ao contido, só queremos decodificar desas frases si foi o rapaz que coñeceu a rapaza ou a rapaza que coñeceu o rapaz. Pero claro, na poesía conta o contido, pero tamén conta a impronta visual que deixa ese contido, cousa que na narrativa non é maiormente, vou a xeralizar, non é maiormente importante, non? Na narrativa, o novelista, a ver, xeralizando un pouco, non está pendente de a ver que mancha visual, gráfica, deixa o seu traballo, a súa obra. Pero na poesía, sí. Hai moitos recursos que entran polos ollos e que significan, que deitan contido de maneira visual. Pois que se usamos minúsculas e ninguna mayúscula, se non poñemos puntuación, se nos gustan os versos moi, moi, moi rotos, se nos encantan os versículos que chegan ata o final da páxina, bueno, pois todo iso hai que tamén facerse consciente, reflexionalo, pensalo, non pasar por enriba rapidamente. Entón, aí xa leva un poquinho máis de tempo. Esa é a parte visual, non? Por iso digo que é tan polifacética a poesía, porque esa é a súa faceta visual. Pero a faceta sonora, bueno, eso xa é aínda máis obvia, non?
na narrativa, pois a novelista non está, ou a narradora non está tan pendente, xa digo, xeralizando e simplificando un pouquiño, porque non temos tempo, pero non está tan pendente a ver como soan exactamente e os xogos sonoros que fan as frases que vai engarzando para escribir a súa novela, pero na poesía, pois recursos como a rima, o ritmo, que hoxendía pois non hai tanta rima, pero por suposto que o ritmo e a métrica son importantísimos, onde se colocan os acentos, eu ás veces non sei que verso vou escribir a seguir, pero sei como vai soar e sei canto vai medir e onde vai ter os acentos. Entón, claro, estar atento e facer esa lectura consciente, porque a lectura que necesita a poesía é unha lectura moi consciente e unha lectura, diría que, cualificada. Pois iso tamén require tempo, non? Estarmos pendentes desos detalliños. E contan, pois iso, todos eses aspectos, conta o que non se di moitas veces na poesía, moitas veces ela traballa co que di, pero tamén traballa moito co que non di, co que silencia. Todo o aparato, a imaxinería toda que emprega, pois, quero dicir, que son tantos aspectos que claro que esa lectura é máis intensa, non? Máis concentrada. Por eso a veces necesitamos ler dúas veces o mesmo poema e facer unha lectura máis demorada para decodificar esa linguaxe que, como digo moitas veces tamén, pois a lectura é algo tan fermoso e tan maravilloso que nos permite achegamentos moi diversos e moi, moi variados, non? A lectura podemos achegarnos buscando un consumo máis inmediato, porque ao mellor chegamos ao final do día moi cansos de todo o traballo e xa solo nos apetece unha lectura sinxela de algunha historia que nos conte algunha novela. Pero noutros momentos da nosa vida tamén podemos preferir outra cousa e demandar outra cousa na lectura, non? Algo tan aberto e tan plural como é a lectura, noutro momento, pois sí que podemos demandar unha lectura que tire da nosa intelixencia, que nos estimule, que nos propoña conflitos, que nos propoña pois iso que nos poña, por exemplo, e isto tamén forma parte da educación sentimental, que nos poña ante os ollos un conflito moral e que nos faga reflexionar tamén nos mesmos. Oye, eu como faría eu isto, como resolvería eu, non? E iso sempre é como un simulacro que nos permite tamén prepararnos, non sei se adestrarnos, pero prepararnos un pouco para cando nos chegue o día que nos falte alguén, que teñamos unha perda, que vivamos un conflito, non? Entón, pois, claro que a poesía propón todas esas cousas e precisa de moito tempo, non? Xa digo, a lectura pode demandar momentos máis inmediatos, pero outros moito máis reflexivos que requiren de máis tempo, de pararse moito máis e é máis exixente tamén, A poesía, claro, hai de feito moita xente non a lé, precisamente por eso, é un dos grandes temazos nosos, que por certo non lo arrebolan na cara a nos, non? Non, é que é moi complicada de entender. Bueno, a ver, definamos entender, non? Porque cando escoitas música clásica nunca dices, é que non sei que me quería decir aquí Beethoven, non? Estamos demasiado obsesionados con entender racionalmente. Habería que abrirse un pouco máis, abandonar un pouquiño esas ferramentas racionais que falaba eu ao principio e deixarse un pouquiño empapar polos discursos creativos que empregan outras ferramentas menos racionais para comunicarse. Abrilles a porta a elas. E non ser demasiado exixentes, non? E non ler un poema como se estivésemos lendo unha lista da compra en polaco, que estemos aí esforzándonos para ver se temos que comprar detergente ou temos que comprar queixo, que é o único que eu quería saber. Pois, xa digo, ese tipo de lecturas cuestionadoras, reflexivas, requiren tempo. Por iso me atrevo a dicir que a poesía é unha arte temporal. Ademais, lembremos que a poesía non naceu para estes libros que ninguén colle da biblioteca, polo visto. A poesía naceu para ser cantada. A poesía realmente, a súa orixe e o seu nacemento está intrínsecamente unido á súa faceta oral. Entón, que máis arte temporal ca esa, non?
E se unimos esa faceta oral a unha faceta que desde a contemporaneidade lle podíamos chamar escénica, porque naceu, e aquí sabémoslo en Galicia, máis que ningún sitio, da man dos xoglares e dos trobeiros e das trobadores e todo iso, pois esa, dende logo, a iso fai que lle medre un brazo capaz de tocar as artes efémeras, non? Así que, desde logo, para a poesía necesita ese tempo, e na poesía, na propia poesía, transcorre o tempo, e ela transcorre no tempo. A poesía é ritmo, é sonoridade lingüística, é o son da palabra tamén. Ou seja, que en ese sentido é unha arte efémera temporal. Tamén a propia, un pouco como xa estaba adiantando, a propia interpretación de poesía require de tempo. Que isto era, como decía, pues un dos grandes reproches, non? Vamos tan acelerados que apostamos polo inmediato. Eu quero cousas que eu poda decodificar rapidiño, que teño a pota o lume, non? Entón, cando algo para decodificarlo se precisa de tempo, e xa cando se... Bueno, xa hai eses problemas, non? O xeito de lectura é, polo tanto, necesariamente distinto o da narrativa. Porque a poesía é brevidade, pero non brevidade así, sinxela, corta aquí e corta lá, senón que é síntese, claro. Pero tamén reflexión, non inmediatez, e ofrece sempre unha nova volta, non? Unha dobre lectura. Ademais, está o dinamismo da lectura, non? A parte desto que digo de que abordamos a lectura en diferentes momentos, en diferentes actitudes, porque a veces temos unha actitude máis, bueno, preguiceira ou precisamos algo máis próximo ao entretemento, pero a lectura é dinámica, evoluciona e ás veces necesitamos outra cousa, e mesmo a mesma lectura como evoluciona no tempo. É dicir, o mesmo texto literario, como evoluciona tanto históricamente con como evoluciona no tempo da nosa vida. Cantas veces un libro que nos entusiasmaba cando éramos mozos e mozas, pasou o tempo e agora nos di nada. Ai, Dios, como me pudo gustar este texto? Ou ao revés, cantas veces un texto que non conseguíamos entrar nel, pasou o tempo, e aí está outra vez a idea de tempo, pasou o tempo tamén da nosa vida, da nosa propia evolución, e da nosa propia evolución cognitiva e das experiencias e todo, e de repente o texto vai así nos di cousas, o sea, que eso temo lo visto todas, non? Como evoluciona un texto con respecto ao xeito en que o abordamos. E bueno, e xa nos podíamos poñer a falar no que decía antes, na evolución histórica deses textos, non? De como hai libros que aguantan o paso do tempo históricamente e outros que, bueno, quedaron máis obsoletos os seus discursos e as súas actitudes e as súas estéticas que, bueno, pois non soportan o paso do tempo. A ver que facemos con iso. Pero bueno. Algo do que máis quería tocar é o tempo na poesía, pero indo agora ao punto de vista da creadora, do creador, da creación. Pode que aquí haxa persoas que tamén son creadoras ou traballadoras culturais, non ten por que ser da poesía, pode ser de calquera xénero ou de calquera disciplina. E isto é un dos meus obxectos de reflexión dos últimos tempos, non? No que máis deito horas e horas. Interésame moito nese proceso creativo a idea de tempo e a idea de corpo tamén. Cada vez son máis consciente de que escribimos dende un corpo e iso mediatiza moitas cousas, non? Pero precisamente conflúen os dous temas porque ese corpo ten un tempo. Ten máis cousas o corpo, por certo. Interésame moito que escribimos a poesía dende un corpo porque de aí xorden moitos temas, como por exemplo, e ese corpo como é? É un corpo sexuado? Ten xénero ou non?
É un corpo maior, así con bastantes anos, ou un corpo mozo? É un corpo enfermo? É un corpo san? É un corpo que vive no rural? É un corpo que vive na cidade? En que sistema económico vive ese corpo? E as necesidades materiais afectanlle a ese corpo ou non? De aí xorden, bueno, infinitas cuestións que daban tamén pa unha charla cada unha delas, por certo. Pero ademais, ese corpo ten un tempo, ou tamén podemos poñer o foco no tempo. Porque a creación require dun tempo. Outra verdade de Perogrullo que vimos aquí a descubrir ya a semana de filosofía, vai a cara. Pero a veces non se visualiza, non se é consciente, non, de que a creación require dun tempo. Porque de onde sae ese tempo, me pregunto? Pois sae dunha mina, como se fósemos mineiras, sae dunha mina, pero outra obviedade, esa mina non é infinita. Non hai minas infinitas que estás aí extrae, aquilo non acaba nunca. É unha mina finita, porque é a mina da nosa vida, do noso tempo da nosa vida, ou o tempo do noso corpo, se queredes. E o que acontece é que desde esa mesma mina finita hai que extraer a actividade que nos sustente e a creación artística. Todo extraído da mesma mina, todo extraído do mesmo tempo, que é un tempo limitado, polo digo. Entón, como facemos que sexa sostible? Interésame moito a conciliación da vida creativa e da vida profesional ou de como facer que esa creatividade pues, se faga sostible, porque, claro, ese corpo tamén require de unha serie de coidados, por exemplo, alimento, por exemplo, temperatura agradable, o sea, pagar calefacción, non sei, unha serie de necesidades materiais, e ao fin e ao cabo, que hai que cubrir. Como cubrimos esas necesidades materiais do noso corpo e ao mesmo tempo creamos? Como facemos que ambas actividades, a que pague facturas e a creativa, saian da mesma mina? Porque se houvese outra mina, xa era doado. Nunha mina sustentábamos o edificio doméstico e da outra mina íbamos sacando infinitamente a creación. Pero claro, é que nos exixen que sexa da mesma mina que a única que temos, a do noso tempo, non? Eso me fai plantexar moitas cousas, non? E que por aí vai tamén o ensaio famoso. Entón, escríbese dende o corpo, e o corpo ten un tempo. Por exemplo, a cultura, por suposto, é un valor, todos temos dereito a acceder a él. Pero a cultura, o malo, é que non flota etérea, nin é unha fonte inesgotable, natural, así de ser, sírvase vostede mesmo, non? Que estaría xenial. Sino que as producións culturais saíron dunhas mans concretas, obrigadas, por certo, a vivir no mesmo sistema económico que o resto de persoas. Ese é o problema, que se nos obriga a vivir no mesmo sistema económico, co mesma escala de valores, cos mesmos valores. Entón, se nos ofrece, por exemplo, ás creadoras, se nos ofrece moitas veces moeda simbólica, pero despois resulta que temos que ir a comprar supermercados onde as moedas simbólicas non valen para nada. Entón pedimos filetes e froita a cambio de visibilidade e admiración e nos dicen, isto aquí non vale, señora. Ostras, pero entón, pues a mí me pagan así. Pois non sei, vai a usted a vivir a Marte, onde sirva todo eso, pero aquí non, vai por Dios. Entón, eso me fai pensar no tempo da poeta, non? Unha tarde investida en ir a recitar 12 minutiños de nada, pero toda a tarde investida en eso, por suposto, ou unha mañá enteira en escribir un limiar. Trátase de que o tempo da nosa vida se involucre co tempo de lecer das demais, non? Porque as demais aí, pues, é o seu tempo de lecer, pues, lendo ese limiar ou acudindo a ese recital. Entonces, claro, cabe preguntar que as persoas nos dediquen o seu tempo
e isto podía ser infinito, non? Que as persoas nos dediquen o seu tempo custa cartos, en principio, non? Si ti queres unha babysitter ou si ti queres unha violinista que toque no teu aniversario, bueno, esa persoa está investindo o seu tempo en ti, non? Ten valor o tempo de todas as persoas ou só dalgunhas? Isto tamén moitas veces me preguntei, non? Cando me dicían, ven aquí a recitar, que son só 12 minutiños, pero gratis. Entón, claro, só vale o tempo de certas persoas, de cales? E por que? Porque, bueno, sí que teño coñecido argumentos varios, pero claro, ningún me valeu polo de agora. Como, por exemplo, que si é unha actividade que se produce un disfrute, entonces non é traballo, pero, bueno, tampouco quero vivir nunha sociedade que defina o traballo polo desgusto, O sea, porque nos meteríamos nun xardín tamén, non? En plan, se penas é traballo, se non penas non é traballo. Ui, eso pode dar problemas no futuro. Entón, bueno, moitas veces me pregunto iso, se hai unha consciencia cando se conta con traballadoras culturais do valor do seu tempo e se o valor do seu tempo, bueno, custa o mesmo que os tempos de outras persoas, non? Hai unha expresión moi contemporánea, que me parece, bueno, super significativa, moi elocuente polos nosos tempos, non? Que é comprar tempo. Seguro que escoitástedes. É que teño que comprar tempo. A mí me parece moi significativa, super elocuente, non? Por esta época. E manexan a moitas veces precisamente as creadoras e os creadores ou alguén que lle gusta unha actividade e di, bueno, que teño que traballar un ano enteiro para despois permitirme 3 meses facendo X. Non teñen por que ser só creadoras, A veces tamén, bueno, pues disciplinas non rendibles ou actividades non rendibles, en plan, non? Por exemplo, coñezo a montañeiros alpinistas de 8000, que teñen que comprar tempo, ou seja, teñen que traballar durante un tempo, acumular recursos para despois poder ir un mes enteiro, un mes e pico, ao Himalaya a intentar pois, ese reto persoal, non? Entón, bueno, pareceme moi interesante, non? Ese xeito intensivo de acumular recursos para que máis tarde podas investir en actividades non rendibles. É moi elocuente, moi deste tempo, non? Eso de comprar tempo. De feito, como xa levo un tempo falando así, reflexionando, quixera facervos tamén outro pequeno adianto, porque estou aquí empregando a Semana Galega de Filosofía para dar primicias mundiais, porque ademais do libro de ensaio, a finais deste ano tamén vou a sacar un novo poemario. Mira que eu espacio un montón a saída dos meus poemarios, bueno, pero nesta ocasión, pois, unha época intensa da miña vida provocou a saída, a escrita de 2 libros moito máis seguidos do que adoito, porque ás veces entre libro e libro adoitan pasar 5 anos, 7 anos, cousas así, pero desta volta non vai ser así. A finais deste ano vou sacar un novo libro que gañara o premio González Garcés, que é un premio que dá a Deputación da Coruña. E ese libro vai se chamar A Falsa Autónoma, vai ser o meu libro así máis político. E precisamente teño un poema que lle titulei Comprar Tempo. Entón, se che parece, facemos este mini receso de 1 minuto para compartir o vosso poema tipo adianto mundial. Comprar tempo. Busco unha casa política para o don do meu receso. Ciclorama, fase REM, volutas. Necesito algún teito económico para un breve algodón. A beira do Eiro, todo o armazón que soporte a miña disposición a beber auga. Sistematizar o sono significa aquí novas traves. A antesala dunha hora libre ten paredes alugadas. Teño que pagar por adiantado o insondable refén da miña seiva.
Pero as plantas non saben o que é que chegue a noite. Para comprarme unha só, vender seis tardes. Dedicarte aquilo que ao que te podas permitir destinar o teu tempo. Deso, ese é un pouco o quid doutras das miñas grandes reflexións, non? A que te podes permitir dedicar o teu tempo? Bueno, como o tempo é unha mina finita, dicía eu ao principio, pois eu creo que o que se está a facer, e aquí ven unha crítica, son análises bastante individualistas, non? Bastante e que é unha mágoa, porque son autoexames individuais a problemas colectivos ou a cuestións colectivas. Para min a literatura é unha cuestión comunitaria. Estamos a falar dun legado, non? E estamos a construir o que será un, bueno, pues, un legado comunitario que ademais fai moito pola construción da nosa identidade, etcétera, non? O sea, non estamos dedicándonos a veleidades, a caprichos individuais, pero o autoexame, cando nos enfrontamos ás cuestións materiais, para o meu gusto adoita ser bastante individualista e adoita ser preciso eu que me paguen polo meu traballo literario, preciso eu que me paguen por dar un recital. Aí eu non. Aí eu non que eu teño un salario, aí eu non que eu teño unha pensión, que estou xubilado, ou o que sexa, non? Sin ver a reverberación ou eco tanto político ou social e eso, pois, que isto ten na comunidade e na construción dun tecido, non? Entón, pois, claro, pois así as persoas analizan que se poden permitir que non lles paguen, non? Si nos podemos permitir que non nos paguen por que non nos remuneren unha actividade que facemos, un traballo, un esforzo, non, que a nosa forza de traballo non sexa remunerada, si non lo podemos permitir, ou porque vimos de boa familia, ou porque somos rentistas, ou porque herdamos, porque por poder podía haber moitas casuísticas destas. Mira, eu a verdade herdei, teño un par de pisos, teño unhas rentas, non necesito. Eu podo me permitir dedicarme a facer isto e non recibir unha remuneración por iso, como se iso non tivese un eco nas outras, non? Claro, así o que vamos a acabar facendo é deixar o discurso artístico, a creación artística, pois en mans de quen o pode permitir, precisamente, en manos pois dunha, si se me permite, pois dunha burguesía, aínda que sexa unha burguesía traballadora, non? Hoxe en día tal como están as cousas, e iso que consecuencias pode ter? Bueno, eu creo que consecuencias no propio enfoque artístico, no propio discurso, na cara social, iso pode ter un nesgo bastante, non sei, limitante, por exemplo, deixar fora as voces disidentes, as voces das incómodas, ou, pois eso, dos que están nas marxes, porque se deixamos a arte en mans de quen o pode permitir, non temos medo a que queden excluídas moitas voces moi interesantes e que poden ser poden contribuir a esa diversidade tamén de clase. Bueno, eu creo que nos xogamos moito. Parece todo moi inocuo, todo parece moi inofensivo sempre, non? En plan, non pasa nada. Non é por mal, eu é por ben, é por contribuir. Non? Entón, é curiosa ese paradoxo, non? Que por un ben se poda facer un mal, porque en lugar de construir tecido, destrúa máis que outra cousa, non? E ese é un dos maiores riscos que nos xogamos. E é que, xa digo, o tempo das persoas tamén vale, é valioso, ten un valor, e dese mesmo tempo, pois, algunhas extraen e extraemos, pois, aquilo que nos sustente e aquilo que creemos tamén para todas e para todos. E hasta aquí, pois, a primeira reflexión, hasta que veñan as preguntas.
Bueno, se cadra, xa me adianto eu, antes de que, mentres a nosa compañera vai coller o micrófono para o público, se che parece, eu estou ben tomando así algunhas notas para as miñas aulas tamén, que son sempre moi interesantes, eu que son un gran amante da poesía, un admirador profundo, voso, porque valoro moitísimo a literatura en todos os sentidos, pero particularmente a poesía, que me parece extraordinariamente complicada, complexa e difícil. Ben, bueno, esta foi unha intervención, é certo, chea de reflexións e preguntas, de cuestionamentos a respecto da realidade en que vivimos, non? En algún momento do teu discurso falabas de... Fixeches unha referencia aos xograres os trovadores. É certo que a nosa literatura, pois subimos unha literatura, a literatura galega, que parte dunha extraordinaria lírica trovadoresca escrita en galego-portugués, daquela mesma lingua, que pasou por unha etapa un pouco máis escura, ou mellor non tan escura como nos din, como nos vende moitas veces, chea de sonetos, décimas, algunhas panxoliñas que se cantaban por todas as catedrais da península e Portugal tamén. Logo unha etapa extraordinaria da nosa poesía clásica, con tres grandes nomes, pero moitos outros máis, algúns nomes tamén de mulleres a marxe de alén de Rosalía de Castro, que non é a única, aínda que sexa unha voz extraordinaria. Pasando logo polo vangardismo, antes no café facía referencia ao extraordinario poeta Manuel Antonio, que algunha vez será recoñecido. Falabas antes tamén da disposición dos versos, como el move os seus versos, como se fora o mar, o océano. E logo, esas novas, que é algo que me ten a min abraiado, esas novas voces femininas. Antes eu falaba de Xela, falaba de Luisa, pero claro, que sodes tantas mulleres, que estades facendo tanta obra en poética, en lingua galega, que, pregunta difícil, o mellor, cara onde camiña a nosa poesía. Ahora, nun momento diglósico complicado para a nosa lingua, falaba Manuel Cavado outro día deste aspecto, cara onde camiña a nosa literatura e particularmente a nosa poesía? A saber, porque o futuro é moi difícil de prever, pero sí que é certo que vivimos nun paradoxo. Parece mentira, non? Parece difícil vivir nun paradoxo, pero o paradoxo é real, está aí. Que como podemos vivir nun momento, o sea, que no que a situación da lingua estea tan mal e a da literatura tamén? É que eu ainda me, non sei, como que dou voltas e sigo matinando como pode acontecer. É certo que a lingua pois se consolida como lingua en varios usos, por exemplo, da reivindicación, non? Está claro, o sea, ti eres, eu que sei, enfermeira, falas en castelán, pero o día que vas a manifestarte resulta que os logan os escribes en galego, eu creo, non? Está consolidándose como unha lingua de loita e de reivindicación. Ou traballas no sector do metal e cadra que non falas moito galego na tua vida, pero para ese uso escolles o galego, creo. E, bueno, e con moitos matices, pero para a cultura, na cultura tamén ten o seu espazo, hai que decir, non? O sea, alguén pues, desenvolve un acto máis cultural e o mellor decide empregar o galego. Entón, non sei se virá por aí a xustificación do paradoxo, pero certo que veímos perdendo falantes, que a situación da lingua non dá para ser moi optimistas, pero que, en cambio, a situación da literatura, sí. Porque é certo que estamos vivindo un momento excelente da literatura e hai probas disso a punta pala. Por exemplo, bueno, o tema dos premios nacionais, non sei se vos decatastes falando de tempo que na nosa xeración, porque eu estou en contacto bastante ca miña xeración. Non gústame moito estar en contacto ca miña xeración, pero ca miña xeración tamén a nivel estatal, O sea, eu estou en contacto con compañeros e compañeiras que escreben en catalán, en éuscaro, en castelán, moi en contacto. Non sei se vos decatastes que non hai ninguén da nosa xeración que teña o Premio Nacional escribindo en castelán. O sea, agora mesmo, para irnos, teríamos que irnos a unha xeración anterior á miña, non? As mulleres ou algún home que ten o mellor agora polos 60 anos e tal, pois hai xente co Premio Nacional nesa xeración, pero da miña solo estamos xente escribindo en galego, non? Que curioso. Están exportándose esas voces, están cada vez
pois, pois requeríndose dende de foros internacionais, están pois, internacionalizándose, están interesando en moitos eso, foros internacionais, en proxectos tamén, están abordando proxectos híbridos, interxenéricos, experimentais. Entón, quero dicir, outra proba da saúde da poesía galega, a atracción de voces alófonas. Como pode ser que xente que non escribe en galego, porque non ten así moito contacto con Galicia que se diga, se sinta tan atraída polo galego como para decidirse escribir poesía en galego? Bueno, o primeiro exemplo foi Lorca, non? Pero ese xa non é da hora. Pero, bueno, cuidado, con tío, non? Se sinta tan atraído polo galego como para meterse a escribir seis poemas, oye. Pero, claro, eu digo máis contemporaneamente, pois, Mestre, a ver, Edo Bierzo, non lle queda no Quinto Pino, non? Pero, bueno, escribiu e publicou un libro, un Espial Maior, íntegramente en galego. Miriam Reyes, vale, naceu en Ourense, pero bueno, naceu como outra xente naceu en Madrid, non? Ela realmente medrou en Caracas e despois foi para Barcelona, leva moitísimos anos vivindo en Barcelona e desenvolve toda a súa obra en castelán. Como lle dá por escribir un libro en galego, esas cousas, se a lingua non está moi prestixiada, non acaban de atraer tanto. E hai moita xente, non, que se sinte moi tentada, bueno, e agora hai unha campaña estupenda que se chama Aquí tamén se fala galego, pois da que fixo parte o señor Viggo Mortensen, que tamén, se non lle resultase tan prestixiada a lingua e de tanto interese, pois diría, mira, teño máis cosas que facer. Entón, a poesía galega está vivindo un momento excelente dunha grande diversidade, capacidade de risco, ambición creativa. Non se guía por, digamos, por parámetros alleos. Non somos a sucursal galega da poesía española. O sea, isto non se pode. Sabes, hai xente a veces que o ve desde fora e pensa, pues, non sei, se na poesía española houve nos 90 poesía da experiencia, pois en Galicia habería poesía da experiencia en galego. E poesía do silencio, pois haberá poesía do silencio en galego. Non, isto é outra tradición, señora. O sea, isto é... A filoloxía teno resolto dende hai mil anos, claro, isto é outra tradición, con outros parámetros, outras coordenadas, nada que ver. Entón, é unha tradición de seu e, ademais, moi de seu, que mira tanto a Madrid como... No, o sea, mira a Latinoamérica, por exemplo, nun momentiño dado, mira pois, as Illas Británicas nun momentiño dado, mira... o que queiras, pero Madrid non necesariamente. Entón, esa autonomía, non? Unha grande autonomía a esa literatura, a esa poesía, esa, como digo, capacidade de risco, porque é unha poesía moi pouco compracente, vamos, exixente, e con uns estándares de calidade ben altos, o cal está moi claro. E para isto só hai que viaxar. A veces tamén hai xente... Bueno, non hai que viaxar físicamente, non é obrigatorio facelo físicamente, pero entón hai que estar en contacto cas panorámicas contemporáneas da poesía europea, mundial. Nos tratamos de facelo e, vamos, nada que envexar, pero isto non é chauvinismo, simplemente nada que envexar, nada que envexar. Non é que sexa toda a poesía galega boa, vamos, claro, tampouco vamos a ser... Pero é que eso, hai moitas, moi numerosas obras... pois cunha vocación moi sólida, con unha solvencia, con unha calidade literaria moi, moi patente, e entón iso fai que o estándar xeral estea moi alto. E unhas van tirando polas outras tamén, porque basta que estea o estándar alto, como para que ti cando te lances, pois non o fagas así o show, non? Entón, vivimos nese paradoxo tan curioso, non? Que a lingua non permite ser moi, a situación da lingua non permite ser moi optimista, pero a da literatura sí. Entón, non sei que vai pasar, nin idea, a presenza da muller é un feito, non? Ou seja, hai máis probas. Antoloxías da poesía galega con maioría feminina. Lo nunca visto. Claro, isto por aí fora non cho creen, pero é verdade. Pero non por un posicionamento programático, en plan, como dicía a outra, por calidad. Como dicían eles, cando xe dicían, por que hai tantos tíos? Non, lo nuestro é por calidad. Vale. Entón, a presenza feminina polo de agora sigue sendo unha constante.
que hai que achacar moito a Rosalía, penso, porque os modelos está clarísimo que funcionan no subconsciente, hai un modelo e bueno, pues está comprobadísimo que desde ver boquete hai máis futbolistas rapazas, eso ao final funciona. Entón, pues somos unha das escasísimas literaturas nacionais pues, cuxa figura estandarte é unha muller, o sea, que hai escasísimas no mundo. Entón, eso ao final, pues, claro que ten un efecto. Entón, esa presenza vai estar aí. O carácter experimental, o carácter híbrido, a hibridación de códigos creativos, non? Ou seja, misturar poesía con outras artes, levar a outros espazos, certo desinterese polo formato libro, non? Que, claro, pois é máis clásico pensar que non, isto é o formato. Claro, hoxendía hai autores e autoras que, bueno, pois non manifestan un enorme interese por este formato. Isto tamén é un pouco signo así dos tempos e tal. A poesía sempre se coou como se fose auga en todas as plataformas que cada tempo lle rendía. Entón, cando non había libros, pois andaba cantándose, despois foron os incunables, despois distribuíuse de maneira masiva e hoxendía a poesía sigue facendo o mesmo que toda a vida, que coarse aí onde pode. E se aparecen as plataformas digitais, aí se coa ela como pode. Entón, isto parece que seguirá tamén explorando novos espazos. E tamén haberá unha certa corrente de poesía máis popular, con menos capas, si queres, a mí non me interesa moito, pero bueno, hai que mencionala, con menos capas, que simplifica un pouco máis o discurso, máis vinculada a un lector pois, adolescente ou tardo adolescente, a través das redes sociais, que son bueno, pois, canles un pouco máis inmediatas e máis rápidas, efémeras e tamén superficiais, se me permites. Eso pode acontecer. Pois, se lles parece, pasamos entón a quenda de preguntas. Alguna cuestión que lle queran formular na nosa convidada? Boa tarde. Grazas, Yolanda, polas reflexións que nos fixeches. Mira, un pequeno reproche ao presentador. Non para falar do que tamén a importancia que lle dou ou lle damos en Pontevedra tamén ao xeito de que sexas a que levas o obradoiro de traducción con Barqueira Remador na Illa de San Simón. Se escribir poesía, seguramente que todos decimos que é complicado, porque somos capaces de facer un pequeno relato, se cadra, pero canto nos gustaría dicir, gustaríame facer un poema, pero iso é super complicado para moitos, sobre todo para mí. Entón, a mí tamén chamame moito, cada vez que faz un recital cos poetas que veñen a ese obradoiro, o feito da traducción. Se xa complicado é a poesía, facer un poema, o feito da traducción, sobre todo de poemas, a mí sí que me lle dou un valor premium máis, non? Entón, non sei se nos queres comentar algo neste sentido. Moi ben, moitas grazas. Pois en descargo do presentador, e dicir que non podíamos comentar todo, non se podía, porque claro, hai que recordar que como dedico meu tempo, xa que falamos de tempo, dedico meu tempo en corpo e alma enteiramente a poesía, eu sí que non, para min a poesía sí que non ocupa o tempo do refugallo, non? Que iso tamén podíamos analizalo. Como sustentar unha carreira literaria dedicándolle o tempo do refugallo, non? O tempo periférico, ou seja, ti traballas, as túas horas máis productivas xas dedicas a outra actividade e despois nos teus anacos libres vas sacando unha obra adiante. Bueno, se podese facer, de feito, estáse facendo, pero, bueno, tamén cuidado que eso leva o xermolo da súa propia limitación e non só o propio proceso creativo, sino a proxección desa obra, porque a ben que o fagas, se o faz mal non, pero a ben que o fagas van te ir chamando a cousas ou va participar en cousas que non vas poder
non vas poder aceptar. Bueno, eu como lle dedico o meu tempo central, pois claro, fago bastantes cousas, entón xa dixemos ao principio que non se podían comentar todas, había que comentar un pouco por encima, pero bueno, é certo que un dos meus proxectos así máis importantes, non? Un sería o Poetas Inversos, outro sería a Residencia Literaria 1863, claro, e outro sería o Obradoiro Internacional de Traducción Poética na Illa de San Simón, que José María Fernández estaba recordando, porque levámolo desenvolvendo 12 anos nesa Illa de San Simón, e a primeira actividade, o primeiro acto cultural, ou seja, ese obradoiro intensivo, presencial, colectivo e recíproco que se desenvolve máis ben a porta pechada nas instalacións da Illa de San Simón, complementase cun programa de actos para dar a coñecer esas poéticas e para compartir ca cidadanía o traballo tamén que se desenvolve na illa, e ese programa de actos ábrese sempre en Pontevedra, sempre en Pontevedra, sempre ese mércores desa semana, que é sempre unha semana de outubro. E esa, bueno, pues ese é un proxecto, eso como digo, de que xa leva unha ducia de anos e que tamén lle quero moito, e que se basea, pois iso, é unha semana na que se reúnen seis poetas traductoras, é dicir, persoas que teñan a dobre condición, que sexan poetas moi representativos de cada seu territorio lingüístico, o sea, non, bueno, poetas, caramba, non, de moita solvencia, pero que á vez, fíxate que cantas condicións, que exixente o perfil, que á vez teñan algunha experiencia como traductores ou traductoras literarias. Hai de todo, desde profesionais ata ocasionais, pero que si se teñan enfrontado a experiencia tan delicada, como suxire José María, da traducción de poesía. E que á vez manexen unha lingua que se convirta na lingua franca do proxecto, unha segunda lingua ou ás veces terceira, que vai ser a lingua vehicular de comunicación na Illa de San Simón e do proxecto e do grupo. Esa lingua adoita ser o inglés porque, claro, esta roda deste obradoiro é, por exemplo, un poeta singapurense que vai traducir o chinés aos seus cinco compañeiros. A poeta romanesa vai traducir o romanés aos seus cinco compañeiros. O poeta estoniano vai traducir os mesmos ao estoniano. E así sucesivamente un corpus de unhas seis poemas por cabeza, non? Para que se entendan entre sí unha poeta estoniana e un singapurense, pois é moi recorrido usar o inglés como lingua ponte, pero tamén se ten feito co castelán e mesmo co portugués. Entón, bueno, é un proxecto moi fermoso e moi expansivo. Precisamente agora, por exemplo, estáse publicando os poemas de Xavier Cordal, que foi o último participante, en Polonia. Pero ao mesmo tempo está a piques de sair en asturiano a poesía de Lorena Souto, que, por certo, é profesora na Escola de Idiomas de Pontevedra, non? Porque esas sementes seguen xermolando en anos posteriores, porque van polo mundo, non? Entón, pois hai todas as combinacións. Pois unha letoa que foi traducida ao francés, unha occitana que foi traducida ao macedonio, etcétera, etcétera, non? E o de traducir poesía, claro, traducir poesía, concordo contigo en que ten algo de máxico e que ten moito segredo, claro, porque, como dicía ao principio, se ao principio dicía que noutros xéneros literarios o contido é o contido, non? Pois o mellor na narrativa, na non ficción, ti o que tens que traducir é o contido, sobre todo, non? Sobre todo o contido, se aí pon pois esta idea, ti traduces a idea e traduces as palabras, simplemente que a mesma idea, se a dixeches antes en polaco, ahora a dis en galego. Pero como faz cun xénero literario na que conta o contido, pero tamén, como xa dixen, contan as outras cousas? Se conta a música, que fago coa música? Se vai ser unha música completamente distinta. A música do árabe non ten nada que ver coa música do galego, claro. Aí está o quid da cuestión. Eu rexeito moito todas estas, outra vez, verdades herdadas e opinións de segunda man e así frases feitas, como, por exemplo, traductor e traditor e este tipo de cousas. Estou super en contra. Porque creo que moitas veces poñemos casi a tirita antes da ferida, non? Ou a venda antes da ferida. E que poñemos moito antes as limitacións que non as posibilidades. E eu
non sei se é que son positiva, pero desde logo creo máis nas posibilidades do que nas limitacións. E creo que sí é posible, porque todas temos, non só temos dereito a facelo, sino que temos a experiencia de ter desfrutado lendo a Shakespeare ou lendo a tantos autores que os limos en traducción, non? Imagínate, José María, se tivésemos que limitarnos a ler as persoas que escriben originalmente en linguas que nós manexemos, non? Que o mellor podía ser no noso caso o castelán e o galego, imagínate, pobriños de nós. Entón, a traducción non só existe, sino que é un feito, é posible, a traducción é posible, e temos que acreditar nesa posibilidade. E a música, por exemplo, non se vai poder copiar, é imposible, o sea, unha vai ter unhos sonidos así e outra vai ter unhos sonidos completamente distintos. Pero entón o que temos é que traducir o efecto que produciu esa música. Ostras, esta é unha música como moi lánguida, moi nostálxica. Eu teño que intentar reproducir esa nostalgia, esa languidez, esa parsimonia. Este é un ritmo moi entrecortado. Pois terei que facer un ritmo entrecortado en galego como poda, non? Sempre teño que buscar ese mismo efecto. Ás veces vou ter que dar un rodeo. Eu ás veces comparo iso de traducir poesía con desmontar un reloxo e volver a montalo, só que noutra lingua. Para min a traducción de poesía implica unha lectura moi cualificada. O sea, eso está clarísimo. Pode parecer outra perogrullada, mira que estou aquí falando de mencionando a perogrullo, pero para traducir un poema hai que entendelo. Cuidado, que hai xente que pensa que non, Que é como, hosta, pero traduzo as palabras e isto xa funciona. Non. Hai que comprendelo íntimamente. Por eso a mí me parece tan interesante a traducción de poesía como formación. Eso non sei onde se aprende a escrita creativa. Bueno, en obradoiros e en escolas e tal, si se quere enfocar así. Pero unha das técnicas de aprendizaxe e de mellora e de enriquecimento e de formación continua para unha creadora poética é traducir un poema. Porque aí faz unha lectura tan cualificada que aí destripas ese reloxo. E entón axexas o seu funcionamento e dices, tate, mira como funcionaba este poema, mira como fixo este poeta. Adoro traducir poesía porque me permite ser outros poetas que non podería ser por min mesma. Porque en principio sempre teño que ser Yolanda Castaño, pero gustábame ser outros poetas, polo menos durante un día, un momentiño, e é maravilloso poder xogar a ser, pois, iso, outras poetas, poder ser Yasuhiro Yatsumoto, por exemplo, pero en galego, ademais, usar os seus tempos, meterme nos zapatos dos seus tons, dos tons que ele utiliza na poesía. Igual que as actrices din que adoran a súa profesión porque lles permite vivir outras vidas e ser outras mulleres que non son, para min a traducción permíteche ser outras poetas que por ti mesma non serías, porque ti non adoitas tratar eses temas nin esas actitudes, pero eso é o fermoso. Destripar como funciona ese poema, como esa poeta adoita facer na súa poética, mira que recursos usa, mira que xeitos. E despois volver a armar ese poema, ese reloxo, na túa lingua. Se cadra, sóbrache unha peza, Moitas veces dís, ostra, pero sobrou-me esta peciña. E ao final sí que funciona. Como pode ser? E funciona o reloxo. Pero sobrou unha peciña. Ou tiveches que meterlle un flexible novo, ti, a maiores, sabes? Que a peza pode sobrar ou pode faltar. Pero ten que funcionar o reloxo no teu idioma. Ten que funcionar, moitas veces lle cambias bastante. Eu ás veces hasta, eu autotradúzome o castelán. E ainda hai pouco me estaba traducindo un tipo a unha lingua moi chula, moi interesante, e me decía, pero aquí puxeches máis palabras, deches aquí un rodeo. Bueno, necesitei, para que fixese a mesma música, necesitei meter unhas palabras de apoio que realmente non estaban no original. Ou sí que é certo que cambiei aquí bastante, pero é que ás veces hai que cambiar as cousas para producir efectos semellantes. Por exemplo, un exemplo son as expresións, as frases feitas. Ti non podes dicir o mismo, non? Pois, por exemplo, os ingleses din... Vou chover no teu desfile, non? E aquí nós decimos
vasme a hogar a festa, é distinto, non? Pois a veces tens que cambiar as palabras, pero a idea e a impresión é a mesma, non? Entón, bueno, son todos eses intríngulis que hai que ter en conta para, bueno, producir o mesmo efecto, pero non copiar tal cal. Falando das linguas da nosa autora, sí. Na publicación que lles entregamos así, aparece efectivamente que a súa obra está traducida, non o dixen tampouco, pero vamos a aproveitar o momento, está traducida ao castelán, por suposto, o alemán, o croata, o macedonio, o francés, o grego, chinés, serbio, catalán, esloveno, armenio. Tes moitísima obra, moi traducida, probablemente unha das autoras máis traducidas da nosa lingua. Ou a máis traducida, mellor, a linguas máis diferentes. Ben, algunha preguntinha máis, sí? A ver, con relación ao paradoxo do que falabas, non? Como é posible que a fala está en tan mala situación, vai un tan malos tempos para fala e vaya tan bon tempo para a literatura. Eu suxiro unha motivación que cando un se encontra nunha situación de risco e quere sobrevivir, entonces había un dito antigo que era o entendemento apretado discurre que rabia. E, ou a mellor, esa rabia por sobrevivir e sobrevivir ben fai que surja unha literatura tan floreciente. E non só é a poesía, tamén foi no ensaio, tamén houve premio. O ano que levou o Premio Nacional de Literatura Olga Novo, levou tamén de ensaio un profesor de Vigo, Seixo, me parece que se chama, ¿no? Entonces, digo eu, si nesa situación de risco que se teñen dado, por exemplo, os xudíos, cando foron tan perseguidos, afloraron cantidade de científicos dese pueblo. Si eso pudo ser unha, digamos, un factor explicativo. Tamén quería preguntarche, isto é unha suxerencia, isto é unha pregunta. Falaches da poesía popular, supoño que te referías a regueifas e aos brincos e a toda esta literatura lúdica. Podíanos falar algo deso? Bueno, a ver, por unha banda, o de que a necesidade aprete. Eu creo interpretar o que comentas como que é unha reacción a unha situación, pero unha reacción por parte de individuos bastante concretos, e diría que tampouco moitos, non? O sea, unha minoría, porque quen escribimos poesía e ensaio, os escritores e escritoras dentro dunha sociedade, pois somos unha minoría, claro. Como unha reacción frente á mala situación que vive a lingua. Non, a reacción non é só dunhos poucos. Unhos poucos son a cabeza, os que sobresaliron nesa reacción que é, non escribe só poesía Yolanda Castaño. No, claro. Hai moitísima máis xente que escribe poesía. Nin Olga Novo. Hai moita máis xente que escribe poesía. Claro, pero dentro dunha sociedade somos minoría, claro, non? Canto aos falantes. Pero, claro, cando hai moitos, sempre abrolla unha minoría dese xenio que é, non é individual, sino un colectivo. Claro, sí, o que pasa é que, claro, a situación da lingua tamén, na situación da lingua analizamos tamén a situación, o número de falantes, e non só o número, non é unha cuestión cuantitativa, tamén é moi cualitativa, tamén a situación sociolingüística, cantos falantes hai, non? E aí, claro, estamos, imagínate o número de falantes, non, nunha sociedade con respecto ao número de escritores ou escritoras. Xa, ainda que non nos fósemos só os publicados, ainda que tamén abranguésemos os inéditos e inéditas, non? Que hai moita xente que escribe, efectivamente, poesía, ensaio e todo, pero non chega a publicar ou ainda así. Claro, ainda así, quen escribimos somos minoría.
Nós claro que intentamos tirar porque haxa máis falantes e porque suba o estatus da unha lingua, claro, a min cando me preguntan e por que escribes en galego? Hombre, evidentemente hai varias razóns, pero unha delas é política, Concho. Vaya, outra é creativa, tamén. Eu nunca esquezo a miña motivación creativa. A min interésame moito o galego como lingua de creación, interésame moito a tradición literaria galega, esa, non tanto outra, e interésame contribuir a ela. E o material, a min inspírame moito, por exemplo, a lingua, cando me e que te inspira? Non me inspira un solpor, moitas veces me inspira as palabras, as propias palabras, a propia linguaxe é inspiradora para min, e me leva a tirar dese fío e pescudar un pouco máis e tal. Entón, claro que intentamos nesa actitude política, ademais eu sinto unha doble ou triple coherencia en escribir poesía sendo muller en galego, quero dicir, son todas as marxes e toda a periferia, non? O xénero marcado segue sendo a muller, entón falar como muller, falar nunha lingua minorizada, falar dende esta periferia xeográfica e falar pois a periferia da literatura que segue sendo a poesía, non? Entón claro que hai moito posicionamento político, intentamos prestixiar a nosa lingua, pero claro, por moitos que sexamos, non conseguimos, creo que damos aí certo charm, hai que decirlo, a cousa da literatura, non? Que nun momento dado pois non parece tan miserenta ou tan, bueno, miserenta depende en que sentido, non? A nivel material si, sí. pero bueno, que ten a súa nobreza, non? Ou o que queiras e estamos cada unha poñendo o seu graíño de area a prestixiar a lingua, pero tampouco estamos conseguindo que se incorporen moitísimos falantes, moitísimas falantes, porque sí que estamos perdendo, non? Falantes, entón, bueno. E despois, canto ao da poesía popular, oxalá me referise a regueifas e todo iso, porque eso creo que non está... eso sí me interesa moito, por exemplo, creo que sí que está... Bueno, goza dun estatus, dunha, sigue moi vivo, non sei se está medrando moito, pero desde logo non esmorece, non? E ao contrario, se está renovando a nivel de contidos, de xénero, non? Aí tamén hai unhas regueifeiras que están facendo unha labor de renovación do xénero, da regueifa, da improvisación, da poesía popular. Non, a verdade é que me refería a unha corrente poética que a verdade é que en Galicia conocemos ben menos, hai moi pouco desto. Pero falo de poetas que se desenvolven máis a súa actividade en Instagram, en redes sociais. Isto é máis unha cousa que coñece máis a poesía española, a poesía en castelán, e en galego, pois non sei se ese propio uso do galego e esa consolidación do galego como tamén aínda un espazo de loita, de certa... Bueno, de certa reivindicación e tal, non sei se, bueno, e tamén o feito de que non haxa tanto mercado, non sei se isto é o que impide esta entrada de poetas vinculadas ao spoken word, ao slam poetry, non, que son sí que é poesía oral, pero é máis eso, se desenvolve máis en bares, é un pouco máis urbana. Esta poesía que che digo, e é unha poesía máis sinxela con menos capas, diría, non? Hai unha exposición bastante grande tamén da autoría, o sea, unha autoría moi moi presente, incluso do corpo, unha presencia moi visual, moi na imaxen, e son eso, pois, poetas máis de Instagram, etcétera, máis que esta poesía popular que realmente vén dunha tradición moi longa. Boa tarde. Eu quixera preguntar algo pouco poético, moi práctico, referente ao título, que é Filosofía de Tempo. Teño moita curiosidade de canto tardas en compoñer unha poesía. Que interesante pregunta, encántame. Escoitarte, están tan buscadas e tan calibradas as palabras, son tan densas. Como se fallisto... Gracias por falar da inspiración, xa me quedou claro e diso. Moitas gracias. Pregunta. É unha pregunta moi chula. Eu como son así moi matérica,
moi práctica, encantanme este tipo de preguntas. A ver, tería moitas voltas e moitas capas tamén a resposta, porque claro, eu demoro moitas veces, por exemplo, se atendésemos ao que se demora a saída dos meus poemarios, non? Por exemplo, entre un poemario e outro poden pasar 5 anos, 7 anos, e o récord xa que foi materia que saliu 8 anos despois do anterior, que era a segunda lingua. Claro, e dirías ti, que fixeches 7 anos? Bueno, moitas cousas, non? Pero unha delas tamén é que para escribir hai que vivir, e hai que ter experiencias, reflexionar, e moitas veces ese tempo que os agricultores chaman barbeito, non? Que parece que non estás facendo nada, pero moitas veces é cando máis estás facendo, non? Porque estás atravesando unha experiencia, unha situación, estás procesando, todo iso require tempo, moito tempo. Por iso decía que non se pode escribir en quente, non? No momento do namoramento, no momento da perda dun ser que nese momento non. Entón, necesitas procesalo, e procesalo implica moito tempo, e de que de aí o produto dese procesamento é o que despois pode derivar no poema, non? Entón, imagínate. Eu adapto o meu proceso creativo ao meu estilo de vida, que aí sí que pois, non nego que é moi parecido ao de todos nosotros e nosoutras, no sentido de que correndo de aquí para lá, e entón moitas veces vou tomando notas, e o mellor tomo notas nunha sala de espera, ou tomo notas nun avión, ou tomo notas nun aeroporto, porque é o meu estilo de vida, e se non atrapo esa nota nese momento, pois foise co vento, non? Entón, ás veces esa inspiración, esa idea, esa ocorrencia, ese enxeño, sí que ven nun fogonazo, nun brillo, nun momento, e aí esa idea hai que apuntala, non? E despois, pois hai que coller todas esas notas e compoñer, darlles forma, ir unindo unhas con outras, bueno, facer todo ese proceso de composición. Para min, por exemplo, resultame moi rendible as residencias, porque as residencias sí que teñen un tempo moi distinto, e falando de tempo, pois tamén eu creo moito nas residencias literarias, porque son comprar tempo, nese caso, agasallarlle con tempo, que non teña que compralo ela ou el a ese poeta, agasallarlle cun tempo un espazo e unhas condicións para que poda concentrarse na súa obra de creación 24 horas ao día, non a tempo completo. Entón, aí me meto nun tempo concentrado, que pode ser un mes, 2 meses, nunha residencia, e vou facendo toda esa labor de tecelá, de ir compoñendo todo iso, non? Houve un momento da miña vida no que me puxen como moi a escribir. Bueno, tamén valería calquera das experiencias en residencia, tamén me valería, pero que poden dar a mellor resposta para ti, así como a máis práctica, que foi o caso no que escribín materia, que foi cando estábamos en plena pandemia, confinadas, e non podíamos traballar, sobre todo as traballadoras da cultura, freelance, autónomas, non podíamos traballar. Entón, pois, como o balbordo cesara aí afora, puden concentrarme no traballo creativo. Entón, aí puden dedicarme, pois, ao que tamén me dedico cando estou nunha residencia, que é a ser escritora a tempo completo, o sea, 24 horas ao día, o sea, escribir un poema, un día, por exemplo, dedicarlo a escribir un poema. E entón, un poema, por exemplo, duns 12 versos, ou 18, ou incluso 22, ou algo así, pódeme levar, por exemplo, 8 horas, máis ou menos, para que te fagas unha idea. 8 horas, 9 horas, 10, 7, ou seja, unha xornada completa para escribir, pois, iso, 12 versiños, ou... Pero, bueno, mellor poden ser 20 e pico, ou seja, un poema pequeno, mediano e tal. Claro, iso seguramente che dá conta, pois, do nivel de, efectivamente, non, de intentar afinar, de pensar 3000 veces a palabra. Na poesía, as palabras nunca están de ornamento, todas son significativas, e o adxetivo que non dá vida mata, como dicía o outro, non? E se se pon algo, é por algo, é todo significa. Por iso hai que pensar tamén, por exemplo, o rexistro. Por que puxeches ese sustantivo e non outro? Podías poñer cama e puxeches leito. Ah, pero tamén podías poñer catre. Ou tamén podías poñer tálamo.
Claro, pero aí depende do rexistro. Hai que contan tantas cousas, conta o ton, o rexistro, o sinónimo, hai que ter bo gusto para as palabras, supostamente, non? Eu creo que ás veces é unha cuestión de gusto todo tamén, non? Na música hai quen afina, pero hai quen fai non sei como lle chaman, non? Unhos acabados así, unhas florituras con moi bo gusto, non? Para a interpretación musical, e hai quen non as vai con tan bo gusto, pois tamén se trata de crear a túa propia estética a través das escollas léxicas que faz, non? Pero outras veces, fíxate, por exemplo, recordo un poema meu, así como moi típico, que así que o leo moito por aí e tal, que me levou 10 meses escribilo, porque me faltaba o final. E hasta que non tivese o final aí rotundo que eu procuraba, era un pouco tontería poñerme a desenvolver todo o corpo do poema. Moita parte da chicha, por dicilo así, estaba no final dese poema e non acababa de darlle forma. Estaba aí pensando, tal, e de vez en cando, ás veces xa sabes que a creatividade ven, ás veces cando desprazas o foco de atención. Estás pensando nas patacas ou estás te duchando e de repente, plin, precisamente porque está como por aquí, non? Por outras partes periféricas da atención. E de repente, aos 10 meses, date, xa sei que forma darlle ese final. Puxen o final e xa o corpo do poema xa era desenvolvelo, xa era estar ali unhas horiñas sachando un pouco. Bueno, no, podo dicircho, si queres. Queremos. Sí. Eu, que percorrín en automóbil as beiras do Neretva, que rebañei en bicicleta as rúas húmidas de Copenhague, eu que medín cos meus brazos os buratos de Sarajevo, que atravesei o volante a fronteira de Eslovenia e sobrevoei en avioneta a ría de Betanzos. Eu que collín un ferry que arribase ás costas de Irlanda e a illa de Ometepe no lago Kocibolka. Eu que non esquecerei aquela tenda en Budapest, nin os campos de algodón na provincia de Tesalia, nin unha noite nun hotel aos 17 anos en Niza. A miña memoria vai mollar os pés á praia de Júrmala en Letonia, e na Sexta Avenida séntese como na casa. Eu, que ouven morrer unha vez viaxando nun taxi en Lima, que atravesei o amarelo dos campos brillantes de Pacruollis e crucei aquela mesma rúa que Margaret Mitchell en Atlanta. Os meus pasos pisaron as areas rosadas de La Fonisi, cruzaron unha esquina en Brooklyn, a Ponte Carlos, La Valle. Eu que atravesei deserto para ir ata Essaouira, que me deslicei en tirolina dende os cumios do Mombacho, que non esquecerei a noite que durmín na rúa en Ámsterdam. Nin o mosteiro de Ostrog, nin as pedras de Meteora. Eu que pronunciei un nome no medio dunha praza en Gante, que unha vez suquei o Bósforo vestida de promesas que nunca volvín ser a mesma despois daquela tarde en Auschwitz. Eu que conducín cara leste até preto de Podgorica, que percorrín en motoneve o glaciar de Vatnajökull, eu que nunca me sentín tan soa como na rue de Saint-Denis, que xamais probarei uvas como as uvas de Corinto. Eu que un día recollín mazás do xardín de Tolstoi, quero voltar á casa, ao recanto que prefiro da Coruña xusto en ti. Gracias.
Bueno, eso, bueno, xa viches, eu quería transmitir esa idea, non, de que esa persoa era o meu fogar, estivese onde estivese, e que ese recantiño xusto nesa persoa ou a carón desa persoa era o meu fogar, pero non lle acababa de dar a forma que a min me convencía, e cando xa por fin din nesas palabras de o recanto que prefiro da Coruña xusto en ti, pois o resto era solo, digamos, escribir, non, redactar, bueno, narrar, chámalle como queiras, diferentes experiencias de viaxe. Ese poema me teñen dito así as amizades que podía ser reescrito unha e outra vez, podía ou engadirlle versos un tras outro de todas as viaxes. Ora tiña que poñer unha de Alxer, non? Algo de Alxeria. Podía ser así hasta o infinito, é o de menos, non? O sea, a chicha está a final. E de Pontevedra tamén, ¿eh? Tamén, de Pontevedra. Alguna cuestión máis? Yolanda, gracias por la tu intervención, por la tu emoción. A mina temporal da poesía nosa, xa que falas da Coruña, permítame facer unha referencia a María Casares, que cuando estaba en París intentando ver si se quedaba allí ou se iba para outro sitio, apareceu na Bretaña francesa con seu pai recitando poesía aqueles labregos de Brest, recitando poesía en galego dos nosos clásicos e explicándolles que tiñamos unha tradición medieval na cual aparecía o escarnio, o maldicer, o amor. Pero, en cambio, con relación á poesía que los facían ali, non había panado a canción de amigo. E aí había un problema de choque que tiña aquela. Isto despois integrou-no con Camus en algunha peza importante que, como non vamos a falar do teatro, vamos a deixarlo de lado. Bien, eu quería saber por que razón a poesía occitana, por exemplo, ou do norte de Francia, Oil, non concibe o tema amigo como tema poético. Non está na mina temporal desta xente. En cambio, todo o demás sí que nos podemos, bueno, pues, podemos compararlo e facelo como estamos aquí. Nada máis, é simplemente esta idea. Grazas. Xa, compañeiriño, pero non sei se che vou saber contestar, porque, claro, tampouco é a miña especialidade. Eu son lectora, nese sentido, das líricas medievais europeas, son lectora, non? Non son unha filóloga especialista nese estudo, non? Eso non é o meu obxecto de estudo. Entón, difícil resposta che teño, máis que a lucubración, non? Non sei, non? De todos os xeitos, sí que hai outras tradicións nas que sí que hai cantigas en boca de muller, aínda que probablemente escritas por homes. Esa forma sí se ten coñecido, mesmo noutras líricas, como, por exemplo, a árabe, non? A poética árabe ten coñecido como? Creo que vende aí. A ligazón da cantiga de amigo galego-portugués está moi ligada ás jarxas mozárabes, sí. Parecer o gabib, o amigo, que aparece moito na lírica, efectivamente, na árabe. E despois, eso, non só nas jarchas, sino na propia lírica árabe, hai moitas cantigas en boca de muller, non? Que se refire ao seu amado, ao seu amante, e seguramente que noutras tradicións, o sea, non é unha cousa tan exclusiva nosa, non? Pero, claro, a saber, pues, pode que veña por aí esa influencia. Non vexo que non hai, de momento, ninguna palabra máis. Vamos poñer o papel de nené, que sempre fai ben en reivindicar algo. Pois eu quero reivindicar hoxe, non sei se habrá persoas influintes aquí, para que se retome
o Festival de Poesía Ponte Poética, que tamén celebrábamos aquí en Pontevedra, e non sei a razón de por que se deixou. Intuo, pero bueno. Bueno, a pandemia se cargou moitas cousas neste país, querido José María, e despois ás veces non sempre esas as dinámicas son fáciles de volver a poñer adiante, etc. ¿No? Pero bueno. Ben, temos algunha preguntiña máis, non? Bueno, pois se non é así, sí? Vale, pois nada, moi, moi agradecidos dende Aula Castelao a Yolanda Castaño o seu tempo, precisamente, que nos dedicase este tempo para falarnos do tempo da poesía, e a vosés, a vos, todos vostedes, pola súa presenza. Lembrolles que nesta cuarta feira temos, a partir das 8 da tarde, a profesora Cristina García Sainz, da Autónoma de Madrid, para desenvolver o relatorio Os tempos sociais do traballo con perspectiva de xénero. Até entón, pois moitas grazas, agradecidos.